A Corporación do Concello do Carballiño reuniuse na primeira sesión plenaria do mandato, unha legislatura que estará marcada polo diálogo para a aprobación de propostas. Foi o primeiro pleno no que puidemos ver a súa nova Constitución con caras novas e ca ausencia do portavoz popular Lino González. Hoxe consensuáronse co acordo unánime a composición da corporación e as súas comisións. Os representantes para a Mancomunidade do Carballiño e Maside e tamén a periodicidade dos plenos, que serán mensuais e pola mañá, a pesar da reticencia do Bloque Nacionalista e de Espazo Común. A postura que vimos mantendo nos últimos anos, é verdad que mudamos de parecer, pero se aplicaba no pleno anterior que era por funcionalidade do propio Concello e facilitar a cousa desde o punto de vista funcional. Estamos totalmente en contra desta proposta, xa que estar hoxe aquí ás 9 da mañá impide pois a participación cidadá e a transparencia. Nos levamos todos estos anos reivindicando que os plenos teñen que ser polas tardes, teñen que facilitar a conciliación da vida laboral das persoas que se adican á política, porque senón, bueno, os únicos que se poderían dedicar á política serían os ricos e os traballadores da Deputación de Ourense. Entón, pensamos que eso non debe ser así, pensamos que se debe dar facilidade e pluralidade a toda a cidadanía e, sobre todo, participación. De feito, entre 2015 e 2019 os plenos foron pola tarde, non hubo maiores problemas. Seguimos sin saber o porqué dese cambio de criterio. Insisto, sabendo que isto vai a sair desta forma e que non nos queda máis remedio que aceptalo, agardar, por suposto, unha cousa, que isto sí o pedimos encarecidamente, que se respete. Porque no pleno de organización de hai 4 anos, vostedes, cos seus 9 votos, aprobaron que os plenos eran o último mércores de mes a 7 da tarde. Non hubo un só pleno nos 4 anos que fora o último mércores de mes a 7 da tarde. Estamos abertos a posibles cambios en futuros planteamentos e por coherencia mantendo a postura que se ven agarrando nos últimos anos, pusimos a votar a abstención na mensualidade dos plenos, no seu horario, en o día que queden fixados.